esta imaxe é super suxestiva neste Insomnia, porque Luís acábanos de meter aí nese universo super especial, onírico, ou que ten isto, Luís? A onde nos levas? Pois, bueno, este é un fotopoemario dado prelo por Malafera e a idea básica do libro é facer unha xenealoxía polo desacougo. Insomnia é un libro que parte da imaxe e do poema. Son imaxes e poemas que están en relación, en diálogo entre eles, e a idea é un pouco eso, construir unha xenealoxía pois, do desacougo, do insomnio. É deses mundos nos que voamos cando non dormimos. Ten esa relación ou cando se vai algo que desexábamos? Ten esa relación, ten que ver esencialmente con aqueles aspectos que se escapan do consciente, ten que ver tamén con de algún xeito unha revelación daquilo que normalmente nin pensamos nin enunciamos. Por que decides escribir isto? Que te leva? Bueno, Insomnia é un texto de transición. Normalmente eu escribo poesía, pero fago fotografía antes, pintaba, como, de algún xeito, como un proceso semilleiro de novos temas para cambiar de registro, porque a poesía, a escrita poética é bastante obsesiva. E Insomnia, de algún xeito, está nun momento de cambio, non? Hai uns anos pechei o primeiro ciclo longo de escrita, 25 anos de escrita, e estaba abrindo un novo proceso. Insomnia sitúase pois nese interregno, non forma parte de ningún ciclo particular da miña creación poética, é en realidade o primeiro fotopoemario que publico como tal. Sempre fotografei e sempre pintei, previamente tamén expuxen, pero nunca fixen algo en formatos híbridos entre poesía e imaxe. E que tal te atopas agora que o tes entre os teus dediños? Pois moi ben, creo que quedou unha obra moi feitiña. É un traballo, creo que magnífico, pois de bastantes persoas, en realidade. Insomnia, digamos, a idea da maqueta xa tiña moi clara dende o principio, pero o formato, o que é o traballo final, pois é froito tamén do traballo de Branca e Alfredo de Malafera, e tamén do prelo que conseguiu solucionar os problemas materiais que ten este tipo de libro, que é Sacauntos. En conxunto, creo que un libro que formalmente ou materialmente quizás sexa o libro máis fermoso que quizás que teño publicado. Levo como 15 libros de poesía publicados, pero este é un libro no que o control sobre todo o que o libro como obxecto estivo de algún xeito hubo un seguimento de principio a fin, o que é unha sorte. Pois sí, a realización, verdade? Sí. Ante a obra magnífica que non dubidamos que sexa. Como non lo recomendarías? Que dirías que ten ese libro para que queiramos ir a Insomnia? Bueno, é un libro, creo que orixinal. En realidade, a imaxe e a poesía creo que funcionan ben xuntos. Non só neste libro, creo que é un xénero híbrido que de algún xeito é atractivo
para calquera persoa que lle interese a cultura, o feito cultural, o feito poético ou o feito artístico. Moi ben, pois está a piques de empezar a presentación neste Dodo Dada, verdade? Nesta sala de exposicións tan especial, así que parabéns e a seguir, Luís. Moitísimas grazas a ti. Grazas a ti. Dende os coar das cachas nas entrañas e o berro desgalgado pola luz, até o sartego aberto e o silencio, a miña vida é medo. No interior da rosa estremecida, medra o arreguizo da rosa de cal. A cuarta man. Observar con certa indiferenza o inferno. Follas tantálicas suxeitan a razón das bóvedas. Unha larva esmagada viste un elegante traxe de oso. 9 círculos alados asubía un alfabeto de penas nos cerebros que nunca coñeceron o perdón. Sonoras aves secan incontables pozos de almas. 3 mans copian na miña pel. A cuarta man que tatuará na tua pel o inmarcesible nome das fontes.